As instalacións do campo de fútbol de Vista Alegre darán cabida un ano máis ao torneo de fútbol base a Banqueiro SD, trofeo Concello de Boiro, que chega á súa 16ª edición. A cita terá lugar as seguintes fins de semana, do 7 e 8 de xuño e a do 14 e 15. Este sábado disputarase a fase previa de Alevíns e Benxamíns e pola tarde a fase final de Biberóns. O domingo 8 a fase final de Prebenxamíns, o sábado 14 terá lugar a fase final Benxamín e o domingo 15 a fase final de Alevíns. No torneo participarán uns 130 equipos pertencentes a un total de 52 clubs de toda Galicia. Centramos nas mellores canteiras de Galicia, desde Santa Mariña, Ural, Dépor, Celta, bueno, o típico, pero ademais o que che iba a dicir antes que Ramón Buján, que é o director deportivo do torneo, encárgase de invitar a aqueles equipos que durante a temporada están facendo pois mellor papel. Entonces, conxuntamos o que as mellores canteiras cos mellores equipos, entre comillas, porque as mellores canteiras non son sempre os mellores. Entonces, facemos unha conxunción onde o nivel deportivo está moi alto, e sempre se disfruta moitísimo da esencia do fútbol. Dende o Concello, que colabora un ano máis na organización do torneo, destacaron a importancia desta cita, non só polo aspecto deportivo, senón tamén polo retorno económico que xera, cunhas previsións de asistencia durante as dúas fins de semana dunhas 5.000 persoas. A verdade é que vai a ser un fin de semana este máis o seguinte, pois alteado de xente, se fala entre 5.000 e 6.000 personas, e que tamén sirve non só para disfrutar do deporte, senón tamén para mover a economía local, non? Seguimos traballando a prol das entidades deportivas para que teñades as máximas facilidades posibles en seguir organizando tamén como facedes este tipo de eventos, porque para nós é todo un orgullo poder decir que Boiro, bueno, pues está efectivamente a un nivel moi alto en deporte, non solamente xa na comarca, sino a nivel de Galicia, dignolo todos a xente que se dedica a isto, que, bueno, pues somos ambexas, Ana, de moitos concellos moito máis grandes que nós, non? Dende a organización quixeron agradecer ás empresas e negocios colaboradores, así como tamén o equipo de voluntarios que presta o seu apoio ao torneo, sen cuxa axuda sería prácticamente imposible poder leválo a cabo.